O proxecto orzamentario aprobado polo Consello da Xunta para o ano 21, o venres pasado en Santiago de Compostela, que os coñecíamos xa o seu contido. Dende logo, para nós é un proxecto preocupante, que non pensa nunha cidade, en un país como Galicia, que vamos a vivir un ano 21 sensiblemente difícil, con cuestións ademais que estamos vivindo todos os días, co peche da hostelería, o comercio, coa situación industrial, coa situación de moitísimos negocios e proxectos empresariais en Galicia, e este proxecto orzamentario que supera os 11.000 millóns de euros por primeira vez dende o ano 2009 é un proxecto orzamentario que na cidade se concreta en máis de 140 millóns de euros de inversión, das cales 40 xa son para pagar, 42, rondando os 43, son para pagar simplemente o canon privado polo Hospital Álvaro Conqueiro, pola súa construción e a súa xestión. Para nós é un exemplo de que a maior parte dos recursos económicos que se dedican na cidade van a ser para contentar a intereses privados e non para servicios públicos. É absolutamente insuficiente a partida que se mantén de servicios sociais, que, entre outras cousas, a pesar de que mantén o importe das percepcións da Risga, recoñece que hai 8.000 persoas que van a ser dadas de baixa de todo o sistema por la existencia do ingreso mínimo vital, e consideramos que non tendo teito de gasto, tendo unha transferencias millonarias do goberno e de fondos europeos, o esforzo da Xunta de Galicia en materia dunha política expansiva para loitar contra a COVID teria que ter sido maior. Dende logo, nós xa fixemos algunhas aportacións, algunhas delas que vimos trasladando ao longo dos anos, e seguimos pensando que a Xunta de Galicia non fixo os deberes, como se fixo o Goberno do Estado, en parte con esa transferencia importante de recursos, e vamos a plantexar algunhas melloras sobre o proxecto orzamentario que necesita a cidade de Vigo, pero que sobre todo necesitan, xa non tanto en materia de infraestructuras, sino en materia de coberturas sociais, centros de familias viguesas.